que esta moción sexa única que se enmarca no apartado de control ao goberno. Nos creemos que, ainda que nos atopamos, como xa é evidente, en pre-campaña electoral, compre seguir exercendo as funcións que lle corresponden tamén a este pleno de control das actuacións do goberno da cidade de Vigo. A Axenda 2030 para o Desenvolvemento Sostible, aprobada polas Nacións Unidas, define un ambicioso marco de compromisos para erradicar a pobreza, reducir as desigualdades e promover o desenvolvemento sustentable en todo o mundo, comprometendo, como saben, seguro, a todos os países e gobernos en todos os niveis da administración, tamén no local. E Vigo é unha cidade aberta ao mundo, ainda que demasiadas veces Vigo foi e é porto de saída para milleiros de galegos e de galegas que se ven abocados a emigración debido ás políticas de expolio dos nosos recursos, debido ás políticas, de desmantelamento dos nosos servizos públicos levadas a cabo ademais dende o propio goberno de Galicia, non menos certo que a nosa cidade é un elemento fundamental do eixo atlántico e aínda máis o sería se impulsase tamén desde o Concello de Vigo a Eurorrexión Galicia Norte de Portugal, defendendo a inclusión da conexión Vigo-Porto no corredor atlántico de mercadorías. Non obstante, tanto por tradición histórica como polo impulso renovador e vital do amplo tecido social que conforma Vigo, a proxección exterior é unha dos nosos principais sinais de identidade. Pero que proxección exterior? Nos creemos que a cooperación para o desenvolvemento ten que converterse en unha política distintiva clave que amose o perfil e o liderado galego de Vigo nunha cooperación transformadora do mundo cara á xustiza social. Neste sentido, non só nós, senón fundamentalmente as organizacións non gubernamentais coas que traballamos na elaboración desta moción, encontramos algunhas eivas que compre corrixir se queremos ser un concello solidario non só de palabra, un concello solidario non só con discursos, senón tamén con recursos. Trátase de cuestións fundamentais relativas a orzamentos dignos, a convocatorias públicas e a reactivación do Consello Municipal de Cooperación e Solidariedade. En primeiro lugar, segundo o estado de liquidación dos orzamentos de exercicios pasados, no 2018 o Concello destinou 120.000 euros para 4 proxectos. En 2019 mantívose esa cifra con financiamento a 6 proxectos e para o 2020 os datos orzamentarios son tristemente pesimistas. A cuantía vese reducida a 80.000 euros para 6 proxectos financiados. Todos os orzamentos destes anos pasados concedéronse a entidades sen que existise unha convocatoria pública que garanta os criterios de libre concorrencia, transparencia e publicidade. Por iso solicitamos que se aprobe unha convocatoria pública de subvencións para os proxectos de cooperación internacional como o instrumento de execución do orzamento correspondente, garantindo, como dicimos, a publicidade, a concorrencia competitiva e a transparencia na xestión de axudas. No relativo ao gasto orzamentario, demandamos que se atenda a recomendación da Federación Española de Municipios e Provincias, que preside, como todo o mundo sabe, o alcalde desta cidade, no sentido de incrementar significativamente o esforzo en cooperación internacional co obxectivo histórico de achegarse ao 0,7% do orzamento total. Solicitamos, en segundo lugar, que se cumpra o Regulamento de Ordenación e Funcionamento do Consello Municipal de Cooperación e Solidariedade do Concello de Vigo, pois é un regulamento que foi aprobado no pleno do Concello 27 de xaneiro de 2009, polo cal este Concello debe convocarse unha vez cada trimestre de maneira ordinaria. A señora Caride dubidaba, efectivamente, de que a Xunta fose facer caso dunha decisión plenaria. A verdade é que nós tamén dubidamos das decisións plenarias que se aproban aquí e logo miramos que non se cumplen. Ben, levas en convocarse desde 2017. Así tamén hai que atender as funcións que veñen descritas, que aparecen descritas no regulamento deste Consello Municipal, para que sexa a canle de participación e de diálogo entre os organismos que a constitúen
para que sexa o espazo de presentación de iniciativas e de propostas neste ámbito. Trátase de medidas asumibles, froito do consenso que de aprobarse contribuirían a facer de Vigo unha cidade máis xusta. Moitas grazas.